Hoxe estamos en Leiro e viñemos a un desfile especial, Festa da Vendima. Desfilamos la pasarela da Vendima. A pasarela de con estilo. Con estilo e todo. A ver, mira, costouvos moito facer a carroza? Buf, non che digo nada que nos costou. Sí. Buf. Pero mira, prestou ou non así entre amigos e familia? Sí, pasámoslo pipa. Tendes pensado levar algún premio ou só vos conformades con participar? Home, nos conformámonos con participar, pero o premio tamén, verdad? O premio, home, que non quer 1000 euros. Enséñame a desfilar, como ibades desfilando ca cestiña, porque A ver, levades... Ari. Ai, que pedazo cesta! Vamos a enseñar a desfilar por aquí. Como se desfila nesta pasarela? Bueno, esta pasarela tens que desfilar Con moito estilo. moi ben, claro. Mira, o que calquera desfila con este pedazo de pan rico, os chourizos, ese pedazo de queso. Despois xa comemos con eso todo. No, aquí na pasarela collense kilos, Ai, os romanos, sempre foites moi viciosos co viño, Sí, de verdad que sí. Sempre disfrutan tamén eles, os nenos, aquí de todo. Todo. Mira, como xe os digo a idea de facer esta carroza? Nós todos, o do Obradoiro, que somos un grupo do Obradoiro. Costouvos moito, deu o seu Sí, traballo? bueno, o seu traballo bastante, sí. Mira, eu estou a preguntarse, despois da festa, porque vos empezades por a festa, despois Sí, por o traballo, sí. se vos toca vendimiar. Pois sí, despois... Non te escaqueas? Non, ainda... Como, na cosecha? E se che toca vendimiar ou ainda non? Non, ainda... Pero vai che tocar traballar? Traballar, sí. Un que máis que traballa na vendima. Bueno, que disfrutedes, venga, seguide paseando. Cuidado co viño, chicas. Os arranxos chamadas a carroza. E de que? Os arranxos de... Poucos que faltan xa para a vendima. Sí, arreglando pipotes, arreglando un pouco de todo para ter unha boa colleita. Anda que non te zafarranxo por aí arriba, Temos de carallo, temos. Vaya uvas que levades hoxe xa, Quen escolleu? Entre todos. Quen foi o máis rápido? Sempre hai un que corta máis rápido. Bueno, vaya competencia. Mirad, empezades por a festa, despois sabedes que vos queda moito traballo de vendimia. Sí. Sodes dos que cortades os racimos ou apañades os vagos? Cortamos os racimos. Nadie apaña vagos xa. E ti que? Gustan as uvas? Sí. Ou que vos gusta máis, vendimiar ou andar de festa? Andar de festa. Apúntanse bastantes á festa, pero para traballar? Menos. Mira, que vamos ter hoxe? Desfile? Vamos ter paparota ou non? Sí, paparota, baile, todo. De todo. Pasarrúas, hai de todo. Mira, eu veixo que tendes aí outros personaxes, hai por aí unha muller tamén barbuda. Había unha muller barbuda, eu creo que vi unha muller. Ai, ali onde se lava. Onde se caga. Mira, o que tenes é reliquias, tocos, a Todo, bota. reliquias, todo. De onde o quitastes? Tiñámoslo Tiñades vos. tras tiendas todo. Un cagadoiro en directo, sería así? Sería así, cagando. O papel? Papel, pues mira, aquí. Sabes, pero para lavades as mans. Despois lavamos as mãos. Que maravilla, eu case me quedo nesta carroza, Mira, hoxe por aquí, en vez de desfilar modelos, desfilan uvas, carrozas. Un pouquiño Pero vos de todo. por que lle chamades a poda? Porque, bueno, é como se estuéramos no outoño, xa están sin follas sin nada, e cando é o tempo de facer a poda. Pero sinda vos queda a vendimia, caramba. Pero é que a vendimia ven un pouquiño detrás, porque empezamos pola poda, vamos pola enxerta e terminamos na vendima. Mira, como se prepara o traballo? Porque estades de festa, vale? Sí. Pero para vendimiar, apúntase a xente ou non? Apunta. Sí. Apunta. Canto se poden xuntar, o mellor en Leiro, para poder facer a vendima? En Leiro? Sí. Moitos. Moitos, verdade? Estos rapaces están aquí de juerga, traballan despois. Sí, somos casi todos traballadores da mesma empresa. Hola. Unha estrofiña podernos decir para Telemiño. E como non vin de siquera as adegas, temos que ser nós que ensaiamos delas. E velo aquí está, chámase Furancho, para vender o viño que sobrou do ano. Bebede e gozade, que o viño é barato e ademais non tendes que dar o sulfato.
Paco, Hola. o alcalde, o Sí. Armadanzas un pouco de todo isto. Pois un pouco si, Claro claro que sí, Armadanzas. aparte son 21 edicións xa. Sí, 21 Se dicen edicións, rápido, pero leva o seu traballo. Leva o seu traballo, leva o seu tempo, está no cada vez vas fendo as cousas máis rodadas, entonces parece que dá menos traballo, pero ao final dá o mesmo traballo, se queres que a cousa salga ben, teste que pelear todos os días durante Hoxe moito que hoxe acompañan os moitos políticos que saben a añadir unha festa para tomar o viño ou para vir sola a festa. No, para tomar o Para tomar o viño, para darlle realce á festa, e canta máis xente nos acompañe, se sean políticos, se sean personas... Mellor, claro. Mellor, Eu canto digo, máis... hai premios este ano nas carrozas? Pois o primeiro premio son 1.000 euros, o segundo 750. Sempre axudan, E o terceiro 500, e por participar todas as carrozas teñen 300 euros de premio. Digo eu, como persona deixando xa a política a un lado, tócache algo de vendimia este ano ou vas da fardela? Pois posiblemente me zafe dela. Ai, que sorte. Pregoeira este ano, 2010, de vendima. A verdade é que sí, estou sumamente feliz e moi agradecida aos que, bueno, pois quixeron contar comigo para disfrutar desta 21ª edición da Festa da Vendimia, que é todo un exemplo en Galicia. Claro que sí, mira, o que dixetes animando aí a que un viño que deberíamolo probalo todos, ou Dende non? logo, claro que sí, é que eu son un amante do viño do Ribeiro, tanto os blancos como os tintos, e temos que Ben medido, probalo verdade? todos, ben medido, eso sí, dicen os médicos que bueno, que pausadamente, non? Pero desde logo os efectos do viño na saúde son moi positivos, pero con moderación, Claro con que moderación. sí. Este ano é por o seguinte, polo é que por veña, moitos é máis. por moitos máis.